ao festival de fin de curso. Esperamos e desexamos que pasedes un bo rato e disfrutedes das actuacións que con tanta ilusión preparamos estes últimos días. Comezaremos, como sempre, polos máis pequeninos do cole. Representan un conto titulado A mazá que non sabía rir. A nosa protagonista é unha mazá moi gruñona. Será capaz de estar contenta algunha vez? Escoitade moi atentos, son grandes artistas.
Viva!